pois a Iria Veiga, ela é psiquiatra basada en Ribeira, o mellor a coñecer ese Twitter, Raíña Vermella, verdad? E vai nos falar sobre un tema apasionante que é as enfermedades mentais, a ciencia e a pseudociencia e os mitos que hai detrás delas. Iria? Hola. Bueno, buenas noites, gracias a todos por vir. Estou un pouco abrumada por este cheo total de vairas. Bueno, síntome un pouco como artista invitada, porque eu habitualmente estou de público e agora, pues, é moi impresionante estar aquí de relatora. Bueno, antes que nada, gostaría de animar as mulleres en xeral a que se apuntaran a este tipo de iniciativas, porque revisando o blog de escépticos, decateime de que son a segunda muller que falan escépticos no PAC. A primeira foi a inefable dimetilsulfuro, colaboradora de Náucas. Bueno, xa sei que as mulleres nos cuesta especialmente este tipo de cousas, custanos especialmente poñernos dentro dun micro, pero hai que darnos adiante. Bueno, eu son Iria, son psiquiatra no complexo hospitalario de Ribeira, no Hospital da Barbanza. Bueno, son psiquiatra xeral de adultos. Hai unha serie de preguntas que nos fan a todas e a todos cando decimos que somos psiquiatras. Estos foron experiencias persoais miñas, non é ninguna broma, ni ninguna cousa así para facer a coña, son cousas que nos pasan. E esta é unha delas. A primeira pregunta sempre é: que diferencia hai entre psicóloga e psiquiatra? Bueno, esta pregunta, vale, aceptamos pulpo como animal de compañía. Sabes que diferencia hai entre psicólogo e psiquiatra? Vale, un psiquiatra é médico, que se especializa vía MIR, neste caso en psiquiatría, e un psicólogo é un licenciado en psicología, ou un grado, neste caso, en psicología. Vale, despois hai preguntas moi extrañas que che van facendo ao longo da vida, como: ai, eres psiquiatra, eu creo que son un pouco bipolar. Vale, non, ninguén é un pouco bipolar, é como estar embarazado, ou eres bipolar ou non eres bipolar. Ter cambios de humor, estar un día mellor e outro peor, ter días máis activo, días menos activo, eso non é ser bipolar, eso é o estado de ánimo normal. Psiquiatra, non me psicoanalices, Esta é a típica pregunta que che cae a golpe de 4 da mañá, despois de 2 gin tonics, e que o último que desexas nese momento é psicoanalizar a ninguén, aínda no caso de que fora psicoanalista, que non é o caso. Bueno, eso da depresión é porque a xente non ten forza de vontade. A depresión é un desequilibrio bioquímico do cerebro e non ten nada que ver coa forza de vontade. Non tes pinta de psiquiatra. E eu sempre me pregunto, como pensa a xente que é ter pinta de psiquiatra? Porque supoño que todo o mundo que pensa que un psiquiatra ten esta pinta. Eso non é o mellor dos casos, porque hai xente que debe de pensar que ten esta outra pinta. Bueno, pasando xa un pouco máis á parte de entrar en materia, eu traíavos preparados un pequeno cuestionario, ainda que xa sei que o público de escépticos é un público, bueno, pues, excepcionalmente formado e con conhecimentos científicos, sobre verdades e mentiras alrededor da psiquiatría, porque ás veces sí que me atopo con que xente que, bueno, noutros temas sí que ten formación e que sí que ten os conceptos moi claros, con esta da enfermedade mental non acaba de ter claro o que é certo e non é certo en torno a ese tema. Por exemplo, un dos mitos así máis frecuentes é este, non? Que antes, non se sabe moi ben cando, pero antes non había enfermidades mentais. Que diríades? Que isto é verdade ou mentira? A ver, mans arriba para verdadeiro. Vale, esta era fácil, Vale, é fácil. Bueno, estes dous señores con tanta pinta de gregos son gregos. Son Areto de Capadocia, á dereita, e Hipócrates, que foron os primeiros no século V a.C. en describir a enfermedade mental. Describen concretamente a entidade que hoxe coñecemos como trastorno bipolar, que non lle chaman así, por suposto, pero sí que describen unha entidade que consta de fases de ánimo elevado, que hoxe chamaríamos manía, e outras de estado de ánimo melancólico, apático,
que hoxe identificaríamos claramente con depresión. Para que vos fagades unha idea, Hipócrates, no mesmo libro no que fala do trastorno bipolar, fala da diabetes e describe a diabetes como un síndrome clínico nas mesmos termos que fala do trastorno bipolar, exactamente igual. Fala de que o trastorno bipolar é unha enfermidade do cerebro, século V a.C. Vale, as enfermidades mentais son enfermidades do cerebro, verdadeiro ou falso? Verdadeiro? Más arriba? Bueno, timidamente. Falso? Unha, dúas... Vale. Depende, bueno, eso me gusta máis. A ver. Perdón por la interrupción, no hablo bien gallego, no hablo gallego, pero es que depende de lo que definamos como enfermedad mental. Perfectamente de acordo. O que os psiquiatras definimos como trastorno mental grave, enfermedade mental grave, consideramos que son enfermidades do cerebro. Pero máis adiante vamos a ir ao depende. Non eres galego, pero lo dominas. Vale. Estes son dous cerebros de dous pacientes esquizofrénicos. Un deles con moi pouco tempo de evolución ou moi pouco deterioro, e outro con máis tempo de evolución da enfermidade e un maior deterioro da súa función. E sí que vemos que a enfermidade mental provoca, a esquizofrenia neste caso, provoca cambios degenerativos no cerebro. Esta outra imaxe que, bueno, vedes uns puntiños amarelos e uns puntiños azuis. Vale, esas son as zonas nas que os pacientes esquizofrénicos presentan unha función diferente dos pacientes sanos, ou dos controles neste caso, non? Na percepción de emocións, na percepción xeral de emocións negativas, no procesamento explícito e implícito. Entón, sí que hai cambios cerebrais en determinadas enfermedades mentais, non en todas, pero sí nas enfermedades mentais graves como a esquizofrenia neste caso. Vale. Outra cousa que sempre temos que escoitar, incluso de colegas médicos. A psiquiatría é máis subxectiva que outras enfermedades médicas. Os diagnósticos dependen de quen o realice. É dicir, cada psiquiatra, como Dios le dá a entender, pues, vai diagnosticando, máis ou menos, según le parece. Que diríades, verdadeiro ou falso? Vale. Falso. Mira, evidentemente a experiencia personal pode ser unha, non? Unha determinada, e pues, non todo o mundo dá cos mesmos profesionais, pero son calquera especialidade médica. Eu teño moitos pacientes que teñen problemas reumatolóxicos e a frase máis repetida é non me dan co que teño, non me dan co que teño. Por que? Porque queren un diagnóstico, queren unha palabra. En realidade, os estudios que hai sobre concordancia nos diagnósticos por observadores independientes son do 80%. É dicir, dous psiquiatras non relacionados entre sí emiten no 80% o mesmo diagnóstico. Falamos sempre da enfermedade mental grave, O electroshock continúa sendo empregado para certas doenzas, con resultados positivos. Verdadeiro ou falso? Manos arriba para verdadeiro? Manos arriba para falso? Verdadeiro. Verdadeiro. O electroshock? Pero non con resultados positivos, non lo tacharía. Sí, con resultados positivos, con resultados espectaculares en algúns casos. O electroshock, que agora chamamos, porque, bueno, o electroshock queda feo, terapia electroconvulsiva, é unha técnica do que unha das poucas técnicas físicas que utilizamos en psiquiatría actualmente, e realmente ten o mesmo principio que unha desfibrilación cardíaca. O que pasa que en lugar de traballar ou actuar sobre o impulso eléctrico das células cardíacas, actúa sobre o impulso eléctrico das neuronas. A mí me explicaron, eu creo que é a mellor explicación que escoitei, como un reseteo. É como apagar e volver a encender o ordenador. É dicir, o que se consigue é que todas as neuronas, ao pasar un impulso eléctrico outra vez, empezan a funcionar outra vez de forma sincronizada. Isto explicado a moi grandes rasgos. O efecto beneficioso terapéutico da terapia electroconvulsiva
probablemente teña que ver con outro tipo de procesos que teñen máis que ver con neurotransmisores, con bioquímica cerebral, que, bueno, xa é meternos en unhas fonduras que igual non ven aquí o caso. Pero o problema do electroshock, no seu momento, aparte de que se aplicaban en unhas condicións penosas, en anestesia, era que non había un criterio claro para aplicar o electroshock. Entón, en que vemos que si funciona o electroshock e funciona moi ben, ademais? En depresións moi graves, ocasionalmente en episodios maníacos, que son estes episodios que falábamos do trastorno bipolar de ánimo elevado, e en algúns casos de esquizofrenia, o que chamamos esquizofrenia catatónica, que afectan a función motora do paciente. E neses casos, podo decirvos, por experiencia, non só por os estudos, senón tamén por experiencia propia, que o resultado é espectacular. Intentei atopar algunha foto chula de electroshock, e cando digo chula digo que non fora inquedante, e a única que topei foi esta, que os trouxen porque, bueno, o paciente ten os seus pechadiños porque os anestesiamos, e porque ten aquí un electrodo monísimo, porque, bueno, agora o que facemos é, baixo anestesia, monitorizar función cerebral, función cardíaca, administramos un relaxante muscular para que non ocurran esas convulsións tan aparatosas que se ven no cine. É dicir, cando vas a unha sesión de electroshock, de terapia electroconvulsiva, o que ves é isto: un fulano tumbado nunha camilla e un médico aplicando uns electrodos, non ves absolutamente nada máis. Entón, esa idea da xente saltando en camillas e cosas así non é actual, vamos, polo menos. Algúnas doenzas mentais teñen tratamento cirúrxico. Verdadeiro ou falso? Verdadeiro? As de medicina levantan a man, moi ben, así me gusta. Falso? Unha por aquí. Vale, sí, hai algunhas doenzas mentais que teñen tratamento cirúrxico. Verdadeiro. Concretamente, o trastorno obsesivo-compulsivo ten un tratamento cirúrxico. A ver, isto non quere dicir que sexa o tratamento habitual de primeira elección. Para tratar de forma cirúrxica o trastorno obsesivo-compulsivo son casos moi graves, moi seleccionados, e o método, que é a cirurxía estereotáxica, realmente é o mesmo método que se utiliza, por exemplo, para a cirurxía do Parkinson. No Parkinson implantan uns electrodos nos núcleos da base cerebrais, no que se chama sustancia negra, estimúlase para que os síntomas do Parkinson remitan. O que se fai no TOC é exactamente o contrario. Implántanse eses mesmos electrodos nestes puntos que vedes aquí na diapo, pero non coa intención de estimular, senón de inhibir. Pero é exactamente a mesma técnica. De feito, o mesmo ciruxano que opera para o Parkinson podería perfectamente operar para o TOC. Vale. As enfermidades mentais graves teñen unha importante base xenética. Verdadeiro ou falso? Verdadeiro? As enfermidades mentais graves, estamos falando. Esquizofrenia, depresión grave, trastorno bipolar, autismo. Vale, para non. Manos arriba para que non? Vale. É verdadeiro, é verdadeiro. Unha moi importante base xenética, e despois vamos ver con máis detalle. Vale, un pouco de historia. Creo que o 90% dos papers, artigos e sesións clínicas que escribí na miña vida empezaban dicindo: no século V a.C. Areto de Capadocia. Bueno, Areto de Capadocia non, pero Hipócrates, no século V a.C., xa describe doenzas mentais. Describeas claramente como doenzas do cerebro. Hipócrates non ten ninguna dúbida sobre que as doenzas mentais son doenzas do cerebro, e o único diagnóstico que ten Hipócrates é clínico, a observación do paciente, que basicamente, por moito que fagamos probas complementarias, por moito que busquemos biomarcadores, é o mesmo diagnóstico que seguimos facendo os psiquiatras hoxe en día, a observación do paciente. Hipócrates, que era un tío sin medios, pero con moito sentido común, o que recomendaba era o que recomendaría calquera bo médico: exercicio moderado, dieta, non levar sustos, vida tranquila. Isto parecía que era o sentido común da época. Século V a.C., doenzas mentais ou doenzas do cerebro, vida tranquila, non levar sustos. Todo correcto. 10 séculos despois, os métodos eran bastante máis expeditivos, eficaces, que duda cabe, porque realmente curaban o trastorno mental, pero mal tolerados. A xente habitualmente non toleraban ben os efectos secundarios do método de inquisición para os trastornos mentais. Outro método que a mí me gusta moito tamén, que me parece moi curioso, a parte da fogueira, era este outro.
que era o que lle chamaban as naves dos tolos. Outro método moi expeditivo para curar a enfermidade mental consistía en coller a todos os tolos dunha vila ou dunha parroquia, metelos nun barco, botalos ao mar e, bueno, esperar. Se extinguían, Claro, falamos de tolos, pero realmente aí había pacientes psiquiátricos, Parkinson, neurosífilis, todos os tipos de epilepsia que vos podedes imaginar, calquera tipo de parálise progresiva, o sea, aí iba de todo. Bueno, no século XIX chega Pinel. Pinel foi un psiquiatra que se fixo cargo do manicomio francés de Salpêtrière xusto despois da Revolución Francesa, e con ese espírito un pouco revolucionario, Pinel o que promulgou foi liberar os tolos das súas cadeas. De feito, este caso de Fleury chamase así. Pinel entra na Salpêtrière e libera os tolos das súas cadeas. Pinel e os seus acompañantes parecían ter especial interese en liberar a esta paciente concreta das súas cadeas, porque despois hai unha señora que ninguén lle fai caso encadeada aínda, pero bueno. O feito é que sí que Pinel realmente inaugurou o que hoxe podemos entender como que era a psiquiatría moderna. E realmente o que fixo foi volver un pouco a Hipócrates. Pinel promulgaba o que se lle chamou a psiquiatría moral. A psiquiatría moral non era máis que tratar os tolos, os pacientes psiquiátricos, como personas, sin máis, non encadealos, non maltratalos, alimentalos. Século XIX, comezos do século XIX, vale. Ben entrado o século XIX, os psiquiatras seguíamos un pouco dando tumbos e facendo cousas que ainda estamos pagando hoxe en rendas de mala fama, películas que nos deixan quedar mal, e unha delas foi esta, a tan tristemente famosa lobotomía, que realmente non curaba nada e o que facía basicamente era lesionar o lóbulo frontal, que é o responsable da iniciativa, da actividade. Entón o paciente quedaba así, tranquiliño, exactamente igual de tolo, pero tranquiliño. Outra cousa chula que se nos ocurriu foi esta, que eran os comas insulínicos. Os comas insulínicos consistían, como o seu nome indica, en administrar insulina, provocar unha baixada de glucosa brutal e provocar un coma no paciente. Isto parecelles mellor que a lobotomía, porque non había punzón de por medio, porque como lle poñían ese trapito na boca, pois debéis parecer que era así como máis médico, pero realmente tampouco curaba nada. Pero sí que a mí parece moi interesante pensar que tanto o shock insulínico como o electroshock, que se empezaron a tratar nesa época, ainda sendo auténticas animaladas e non tendo ninguna justificación clínica, era un inicio dunha certa forma de pensar na enfermidade mental como unha enfermidade exactamente igual que outra. É dicir, os tolos non son poseídos, non son, non sei, desvoltos da sociedade, son pacientes os que hai que curar. Tamén é verdade que non é por levar a auga ao moinho, pero mentras nós facíamos isto, os ciruxanos, cada vez que alguén se encarnaba unha uña, facían isto outro. É dicir, as cousas tamén estaban situadas na súa época, non? O grande método cirúrxico da época era a amputación, non? E a anestesia con brande. Isto era o que pasaba mentres tanto. E en 1952 chegan os primeiros fármacos con efecto antipsicótico, concretamente a clorfenazina. O Largactil famoso, que foi o primeiro fármaco que tiña un certo efecto sobre os pacientes con delirios e con alucinacións, realmente, como outras moitas cousas en medicina, descubriuse de casualidade, porque foi desenvolvido nun primeiro momento como un antihistamínico. Como antihistamínico resultaba, forte, vamos a decir. Despois pasou a formar parte dos famosos cócteles líticos que se utilizaban en anestesia, pero algún anestesista espabilado descubriu ou comprobou que os pacientes psicóticos aos que anestesiaba con Largactil melloraban da súa psicose. Entón, a clorfenazina para min é un fito na psiquiatría por dos motivos. O primeiro motivo porque realmente fixo que moitos pacientes puderan volver ás súas casas, é dicir, contribuiu a comenzar o proceso de desinstitucionalización psiquiátrica, con moitos efectos secundarios, con unha calidad de vida pésima, con un tipo de consecuencias que hoxe consideramos intolerables e inaceptables, pero era xente que estaba no manicomio, tola, perdida,
e que volvía para as súas casas. Eso por unha banda. E por outra banda, provocou que alguén pensase, ou que alguén se dese conta, de que había un fármaco que curaba a psicosis, ou que melloraba a psicosis. Logo, a psicosis debía ser algo químico. Logo, se había un químico que a melloraba, algo químico estaba pasando no cerebro deses pacientes. Vale, bueno, a charla de hoxe creou unha expectativa tal que incluso o país fixo eco do que iba a pasar hoxe aquí, con unha serie de artigos que comezou con este. Un xornalista que se chama Robert Whittaker publicou isto no País. Eu, cando li este artigo, alucinei coas cosas que diste señor, porque son unha sarta de, no mellor dos casos, inexactitudes, no peor, barbaridades, e que además despois remata dicindo, bueno, pero yo non soy médico, soy periodista. Que claro, a mí nada me ganas de decir nada máis que añadir, señoría. A ver, este señor o que fai é un repaso por todos os tópicos da psiquiatría dos últimos 60 anos. Empeza dicindo que os países nos que se medican menos son os países nos que os enfermos psiquiátricos van mellor. E pon como exemplo, como de punta de lanza da psiquiatría internacional, a India e a Nixeria. Di que na India e en Nixeria os pacientes psiquiátricos van mellor que nos Estados Unidos. Vale. Despois, outra cosa que di que a mí me flipa é, no moi puro efecto expediente X, debe ser porque agora, como están coa tempada número 10, a xente está así co rollito e tal, que hai unha conspiración, que os psiquiatras nos sentimos pouco médicos, entón que o que fixemos foi poñernos unha bata blanca e prescribir, porque eso nos igualaba aos nosos colegas, os colegas de outras especialidades, e que o que fixemos foi unha grande conspiración coas farmacéuticas para vender fármacos a xente que realmente non nos necesitaba. Entón, que realmente o que estamos facendo é medicar a persoas que non teñen unha enfermidade. Bueno, evidentemente este artigo, que é unha burrada, e ademais escrito por alguén que non é médico, tivo moitas contestacións que o País ademais tivo a ben publicar por parte de xente importante, por parte de xente do presidente da Asociación Española de Psiquiatría, bueno, por parte de xente con un certo peso, non un plumilla de... Bueno, a min de todas maneiras que máis me gustou foi a dun paciente psiquiátrico que di: eu teño trastorno bipolar, a miña vida é unha vida normal gracias á medicación, e este tipo de artigos fan moito dano porque hai pacientes que pensan que isto é certo e non se toman a súa medicación. Isto dio un paciente psiquiátrico e para min foi o máis curto e o máis acertado de todos os que lín. Que creo que era este. Bueno, hai un paradigma para escribir a psiquiatría que é o paradigma do biopsicosocial. Cando pensamos nunha enfermedade médica, creo que todos pensamos, ou casi todos pensamos, nunha infección ou nalgún tipo de traumatismo, non? Ese é o que chamaríamos o modelo anatomopatolóxico. Hai unha lesión, hai unha consecuencia da lesión. Pero non todas as enfermedades funcionan así. Eu, de feito, diría que casi ninguna enfermedade funciona así. Casi todas as enfermedades psiquiátricas e non psiquiátricas responden ao modelo do biopsicosocial. Que quere dicir isto? Quere dicir que en todas as enfermedades hai unha base biolóxica que ten que ver coa vulnerabilidade xenética, ten que ver cos neurotransmisores, ten que ver coas hormonas, pode ter que ver con traumas, con lesións, con tumores, que é a parte biolóxica da enfermidade. Pero tamén hai unha parte do psicolóxico, dos conceptos, das ideas, das actitudes, das crenzas. E hai unha parte do social, é dicir, hai unha parte que ten que ver co medio no que vivimos, coa dieta que levamos, con como é a nosa familia. Isto, cando falamos de enfermedades mentais, todo o mundo entende que un se pode deprimir porque ten un accidente ou porque ten unha contrariedade na vida. Pero vamos pensar noutro tipo de enfermedades para entender que o biopsicosocial non só funciona para a psiquiatría. Eu creo que o mellor exemplo que se pode poñer é o exemplo, por exemplo, da diabetes. A diabetes, que a ninguén se ocurriría dicir que non é enfermidade, nin que non é unha síndrome médica, responde perfectamente ao paradigma do biopsicosocial. É dicir, ten unha base biolóxica, é dicir, un paciente diabético é un paciente no que o seu páncreas empeza a fallar, empeza a non segregar insulina e non pode metabolizar a glucosa, pero tamén ten unha base social, é dicir,
un paciente que desenvolve, por exemplo, unha diabetes tipo 2, que son as diabetes de idade avanzada, as que aparecen xa na quinta, sexta década da vida, desenvolve unha diabetes porque ten unha predisposición xenética, pero tamén porque leva unha dieta rica en glucosa que o seu organismo non é capaz de procesar. Provoca unha sobrecarga pancreática e provoca que o páncreas finalmente claudique, falle. Esa é a parte do social. Que máis poderíamos dicir? Poderíamos dicir que unha persona, por exemplo, de baixo nivel socioeconómico terá máis posibilidades de ter unha diabetes que unha persona de nivel socioeconómico alto, que pode levar unha mellor dieta, que pode comer mellor. E despois está a parte do psicolóxico. A parte do psicolóxico ten que ver con as miñas crenzas en torno á dieta, a miña idea sobre os fármacos e sobre cando teño que ir ao médico, a miña actitude, por exemplo, incluso religiosa, porque hai xente que pertence a determinados cultos que non acepta, por exemplo, tratamentos médicos. Entón, hai moitas enfermedades que responden a este paradigma, non só as enfermedades psiquiátricas. De arriba a baixo, de máis biolóxico a máis ambiental, vamos a decir, no cumio do biolóxico estarían aquelas enfermedades que son causadas por unha lesión. É dicir, tanto unha lesión no sentido de un traumatismo como, por exemplo, un tumor. Alguén ten un tumor e ten unha serie de síntomas. Ninguén lle vai buscar a causa ambiental, digamos, ao tumor, pero en cambio sí que hai. É dicir, eu podo ter un tumor, unha neón de pulmón porque fumo. Os tóxicos tamén son outra causa que vemos como moi biolóxica, digamos, non? Ante un tóxico, pois, o organismo ten unha reacción. Pero tamén hai tóxicos que poden producir enfermedades psiquiátricas. O LSD produce unha síndrome moi semelhante a unha psicose, que de feito é o modelo da psicose. As hormonas, os neurotransmisores, por exemplo, un problema de tiroides, un hipertiroidismo, pode producir un episodio maníaco, pode producir un episodio parecido aos que produce o trastorno bipolar. Despois, hai enfermedades xenéticas que se asocian a determinados tipos de psicose. A epigenética e as interaccións en ambiente son, como o seu propio nome indica, interaccións entre a xenética do individuo e o ambiente, que últimamente se está vendo que poderían estar na base de moitos trastornos xenéticos. Despois está a maneira de ser, o temperamento. O temperamento, que é a nosa maneira de comportarnos perante o mundo, que é unha cousa que parece que non é absolutamente nada biolóxica, é moi biolóxica. A impulsividade, a impaciencia, o nerviosismo, todas esas cousas teñen moito que ver con factores biolóxicos, con factores hormonais. E despois as nosas ideas, as nosas crenzas, os nosos valores poden facer que enfermemos. Unha persona que é pesimista, que o é todo negro, que cree que o mundo será un lugar hostil, pois probablemente teña as probabilidades de deprimirse. E despois o ambiente. Hai cousas que son claramente ambientais, pois a crise económica, o paro, o desemprego, que evidentemente aumentan a probabilidade de padecementos psiquiátricos. Vale. Eu tiña preparado unha primeira parte así máis xeral e unha segunda parte, que non sei como vou o tempo, vale, máis centrada nalgúnas entidades diagnósticas concretas sobre as que eu creo, me dá a sensación, de que se moven o 90% dos mitos en torno á psiquiatría. E eu creo que a que se leva a palma, a primeira, é a esquizofrenia. Entón, a mí gustaría falaros un pouco do que é e do que non é a esquizofrenia. Que é a esquizofrenia? Bueno, decir que isto que vai vir agora é todos os datos están sacados deste Lancet, vale? O Lancet, bueno, sabedes que é a revista médica máis importante, e isto é de 2016, en xaneiro, o sea que calentito del horno, e dun tal Michael Owen, por se queredes buscar, vale? É unha review, a mí parece-me guai, boa. Vale. En primeiro lugar, a esquizofrenia é unha enfermedade xenética, unha enfermedade multixénica. Cando decimos multixénica, queremos decir que hai múltiples xenes afectados. Hai enfermedades que son nas que hai afectados un xen ou un cromosoma, que podemos detectar facilmente, pero a maioría das enfermedades, que son as enfermedades multixénicas, a afectación implica múltiples xens. No caso da esquizofrenia, realmente moitos xens. Non sabemos ainda cantos realmente.
Que nos leva a pensar que é xenética? Bueno, agora temos probas xenéticas, cribas xenéticos que nos fan comprobar que é xenética e que xen estes implicados. Pero xa dende hai moito tempo había outros datos que nos levaban a pensar que estábamos ante unha enfermedade xenética. Por exemplo, a prevalencia mundial de esquizofrenia é do 1%. É dicir, en calquera país a prevalencia é de unha persona de cada 100. Isto é o dato clásico. Últimamente está sabendo que non é exactamente así, pero en xeral é peor. É dicir, en xeral estamos detectando máis casos de esquizofrenia que un 1%. Sí que hai unhas certas diferencias entre países, pero eso chegaremos despois porque probablemente esas diferencias se expliquen polo grado de industrialización. Outra cosa que nos pode levar a pensar que é xenética é que o aumento do risco en familiares de primeiro grado, é dicir, pais ou irmáns dun paciente con esquizofrenia, é do 10%. É dicir, se eu non teño ningún familiar afectado, teño un 1% de posibilidades de ter esquizofrenia, pero se teño un familiar afectado, teño un 10%. É dicir, algo hai aí. E por outra banda, se teño un xeme afectado de esquizofrenia, teño un 50% de probabilidades de padecela. Con todo isto, e coas actuais bases de datos xenéticas, estimamos que a contribución xenética de esquizofrenia ronda o 80%, máis que a do cáncer. Isto quere dicir que hai un 20% que é ambiental, que ninguén o nega, pero hai unha grande parte de base xenética. Isto é o que chaman o skyline da esquizofrenia, que son os xenes afectados que se detectan no ano 2011 e no ano 2014. Como vedes, a cousa non deixa de medrar, e non é probable que deixe de medrar polo momento. A esquizofrenia é máis cousas. É unha alteración da percepción e da cognición. É dicir, un paciente esquizofrénico ten alteracións perceptivas nos sentidos e alteracións na cognición, na forma na que procesa a información. Básicamente, os dous grandes síntomas de esquizofrenia son, por unha banda, alucinacións, sobre todo auditivas, que quere dicir que o paciente está captando un estímulo que el recoñece como un sonido, pero que realmente eso non existe. Eso é o que se chama unha alucinación. E por outra banda, as alteracións na percepción, que son non únicamente, pero sobre todo delirios, ideas delirantes. Unha idea delirante é unha idea que se describe como falsa e irreductible mediante a lógica. É dicir, un esquizofrénico que pensa, por exemplo, que o vai a abducir un ovni ou que o persigue a CIA, ninguén vai ser capaz de convencelo do contrario por moito que razone con el ou por moitas probas que achegue para intentar convencelo. Eso quere dicir que é irreductible mediante a lógica. O dos ovnis ou da CIA realmente son delirios comuns e creo que tamén explican parte das cousas que se traen aquí a escépticos no PAF en outras disciplinas que non son a medicina. Bueno, non sei se vichedes Una mente maravillosa. Nash, o protagonista de Una mente maravillosa, padece esquizofrenia. Creo que as alucinacións que se ven na peli son visuais, non son auditivas, non? Que en algún momento el fala con alguén e conversa con alguén que para ele está aí, pero que realmente despois ao final ves que non está. Pero sobre todo o que me interesa é a idea delirante que el ten. E a idea delirante é que hai unha mensaxe oculta en clave nos números e nas noticias de xornal. Entón, atópano nun garaxe ou algo así, xuntando tiras recortadas del xornal para chegar a descifrar esa mensaxe, non? Ese é un pouco o exemplo de idea delirante, non? De interpretación delirante. A esquizofrenia tamén é unha desregulación da bioquímica cerebral. No cerebro operan diversos neurotransmisores de diversas maneiras. O que creemos que está alterado na esquizofrenia é sobre todo a dopamina, que é iso que vedes en azul, vías dopaminásicas. Tamén probablemente a serotonina, pero particularmente a dopamina. E a dopamina é responsable de todas as funcións que vedes abaixo. A gratificación, o placer, a función motora fina, a compulsión, a preservación. Así que a esquizofrenia provoca estes síntomas, pero provoca tamén moitos outros. Tamén é un síndrome de disregulación da saliencia.
A primeira vez que me dixeron isto nun congreso, que ademais a persona que o presentaba pretendía que se deixara de chamar esquizofrenia para pasar a chamarlle síndrome de disregulación de saliencia, claro, os que ali estábamos flipamos. Pero despois, unha vez explicado, a verdade é que eu casi me fundei convencida de que realmente había que chamarlle síndrome de disregulación de saliencia. Primeiro porque esquizofrenia quedaba feo e levaba a confusión. E despois porque saliencia a mí me pareceu unha palabra tan chula e un término tan potente. Sabedes que é a saliencia? Alguén sabe o que é saliencia? Non. Nin as de medicina? Non. A saliencia é, para explicarlo brevemente, é o valor relativo que o noso cerebro asigna a determinado estímulo. É dicir, hai estímulos que de forma evolutiva para nós son máis salientes e outros son menos salientes. Por exemplo, nesta imaxe, se tiveras que decir cal é o estímulo saliente, que diríades que é? O león. O león. A leona. Unha leona sempre per o león. Por que? Porque o noso cerebro otorga o mellor valor a ese estímulo. É dicir, presta máis atención a ese estímulo. Se vamos, isto é un exemplo como evolutivo clásico, non? Basta fixar no depredador. Pero se ti vas pola rúa e un coche te vai atropellar, ese é o estímulo saliente. Basta fixar no coche e non no buzón de correos que está ao lado. E iso é unha función evolutiva, biolóxica do noso cerebro. Está modificada pola aprendizaxe, é dicir, ti vas aprendendo cales son os estímulos aos que lles debes otorgar saliencia, pero o noso cerebro está programado para actuar así. Da igual que sexa o león ou o coche que che ven enriba. Cal diríades que é o estímulo biolóxicamente máis saliente? Aquele estímulo que estamos máis preparados para identificar como a que lle debemos prestar atención. Estímulo no sentido de cousa que vemos, non o sentido. Cal diríades? O peligro. Perdón? Peligro. O peligro. Sí, bueno, o peligro, claro. Sí, otorgamos máis saliencia aos ítems negativos que aos positivos. Pero dentro dos ítems negativos, cal diríades que é o estímulo máis saliente para o cerebro humano? No, o obxecto externo, non a emoción. Bueno, o estímulo... No, podría ser, é un exemplo moi saliente. O estímulo máis saliente para o cerebro humano é o rostro de outro ser humano, preferentemente cabreado. O rostro dun ser humano cabreado é a mellor amenaza para outro ser humano. É dicir, tes moitas probabilidades de que te mate un inimigo que de que te mate un león. Entón, o cerebro humano está biolóxicamente programado para otorgar moita saliencia, para prestar moita atención aos rostros humanos cabreados, a rostros humanos amenazantes. Os bailarins os guerreiros maorís que bailan a jaca, ¿no? Teñen estes xestos especialmente, bueno, non sei como decir, pues, acojonantes, non sei, nas súas danzas. E é porque provocan realmente ese efecto. O sea, ti ves un baile de jaca, ainda que non sabes de que vai, e non queres estar aí, non queres relacionarte en absoluto con esa xente. E iso é unha programación biolóxica do cerebro humano. Que pasa no cerebro dun esquizofrénico? O cerebro dun esquizofrénico otorga saliencia a estímulos que non deberían ter. É dicir, identifica como importantes estímulos que son banais. Nash identifica como estímulos salientes palabras aleatorias do xornal que non teñen ningún significado. Pero o seu cerebro está otorgando saliencia, está dotando de significado. Que é outra cosa que pasa no cerebro dun esquizofrénico? Que como o estímulo máis saliente é un rostro humano agresivo ou amenazante, tende a otorgar saliencia, tende a interpretar como amenazante calquera rostro humano, incluso cosas que non son rostros humanos. E ese é a base biolóxica, probablemente, de moitos dos delirios de persecución, das paranoias, das ideas delirantes, é un pouco esta alteración da saliencia. Vale, que non é así? Hola? Sí. A esquizofrenia non é ter doble personalidade. Isto tamén é unha cosa que se di moitas veces. Eu es que tengo doble personalidade. Esquizofrenia ten doble personalidade. Non. O sea, a doble personalidade, como sae nas películas, que ademais nos... Bueno, en Europa consideramos que non existe, ainda que os americanos sí que falan dela como diagnóstico, é outro tipo de trastorno psiquiátrico do grupo dos trastornos disociativos, que ten máis que ver con
bueno, coa ansiedade e con certas xeitos de reaccionar do cerebro, pero non ten nada que ver con esquizofrenia. Eu creo que un pouco a confusión ven da propia palabra esquizofrenia, que etimolóxicamente significa mente dividida. Esquizo é dividir, non? Mente dividida, chamaronlle así, esquizofrenia, mente dividida, porque quen a definiu, que foi Bleuler, entendía que a personalidade se disgregaba, se desfacía, pero non tiña nada que ver coa doble personalidade. Non é unha conspiración do goberno para reprimir as persoas que pensan de forma diferente. Isto, que soa moi conspiranoico, tamén é unha cousa que nos tratamos de escoitar. A enfermidade mental non existe, a esquizofrenia non existe. Claro, estás tolo por qué? Porque pensas diferente. Non, estás tolo, ou tes esquizofrenia, porque non me gusta utilizar o de estás tolo, porque o teu cerebro non está funcionando ben. E non está funcionando ben a un nivel puramente biolóxico, a un nivel que impediría que ti, en medio natural, identificaras como importantes aqueles estímulos que o son e como banais aqueles estímulos que son banais. Toda esta historia de que a esquizofrenia ou a enfermidade mental é unha historia que nos montamos os psiquiatras para reprimir a poboación, para aliarnos cos gobernos, para reprimir disidentes, ese tipo de cousas, a verdade é que a día de hoxe non é certo, pero sí que é certo que houve momentos da historia nos que psiquiatras colaboraron con réximenes autoritarios para etiquetar como tolos a disidentes políticos. Este señor con tanta pinta de médico é Vallejo Nájera, que era un pronazi, psiquiatra do réxime franquista, que estaba empeñado en identificar o xen roxo. O sea, él pensaba que os roxos eran enfermos mentais e que había un xen que había que identificar e curar, ¿no? E para eso, bueno, pues era o Mengele local, nuestro pequeño Mengele. Este señor tamén era moi fan dunha cousa que lle chamaban na época a euxenesia, que era cargarse, pues, enfermos mentais, retrasados, epilépticos. O problema de Vallejo, iba a decir Mengele, o problema de Vallejo Nájera é que non se aplicou a si mesmo o tema da euxenesia e agora temos pequenos Vallejo Nájera por aí, como por exemplo Samantha Vallejo Nájera, que presenta Top Chef e solo, bueno, esta polo menos non se carga enfermos mentais, solo, bueno, traumatiza a concursantes se viste mal, pero a outra, que é a realmente perigosa, que é Alexandra Vallejo Nájera, é unha psicóloga ultracatólica que vai por aí dando cada conferencia que asusta e dicindo cousas como que, bueno, al estilo de papá, como que o aborto provoca enfermedades mentais, que a promiscuidade é unha enfermedade mental, que a homosexualidade é unha enfermedade mental, esta cosa, este discurso. ¿Alguén sabe quen son estes dos señores? Señor Lacan. Señor Lacan? E outro? Antipsiquiatría. Doug, de Regreso ao Futuro. Non. O da esquerda. O da esquerda. Foucault. Foucault, cuidado. Foucault. Vale. Traio a Lacan e a Foucault porque ainda que isto de que a enfermidade mental é un truco dos psiquiatras para reprimir a poboación e tal, xa viña de antes, e que a verdade é que estes dos señores deronlle forma. Deronlle forma un pouco a rebufo da desinstitucionalización psiquiátrica, un pouco tamén a rebufo das teorías da filosofía postmoderna, e sobre todo de maio do 68, e querían un pouco facer unha segunda revolución psiquiátrica ao estilo de Pinel, de liberar os tolos das súas cadeas. O que pasa que con bastante menos fortuna. O que decían basicamente era isto, era que os tolos eran disidentes sociais. Eran xente que pensaban de xeito diferente e aos que a sociedade encerraba e reprimía porque simplemente eran incómodos, eran persoas incómodas. Foucault era psicólogo e Foucault si traballou nun manicomio e quedou moi marcado polo que viu ali. E eu teño que decir que realmente a antipsiquiatría ten tres cousas boas, ao meu entender. A primeira cousa boa é que somos a única especialidade médica que ten un movimento anti. Mola. A segunda cousa boa é que sí que é certo que contribuiu a mellorar moito as condicións de vida nos psiquiátricos. É dicir, nos anos 60 os psiquiátricos realmente eran auténticos asilos nos que a xente vivía hacinada e a antipsiquiatría sí que contribuiu
a mellorar as condicións de vida dos enfermos. E por outra banda, era unha teoría que no seu momento, ainda que sí que é verdade que xa había psiquiatras que tiñan unha perspectiva máis médica da enfermidade mental, que falaban de xenética, que falaban de neurotransmisores, de hormonas, no momento no que foi anunciada, sin xenética, sin proxectos de xenoma humano, sin ninguna forma de descodificar o xenoma, non era ninguna tolería. É dicir, era unha teoría que había que testar, que había que refutar. Cal é o problema? O problema é, cando esa teoría efectivamente se refuta, vemos que eso non é certo, non é así, e hai xente que ainda sigue dicindo en medios de comunicación, en revistas, en xornais, como este xornalista do que falábamos antes, que a enfermidade mental non existe, que os psicofármacos son unha conspiración das farmacéuticas, que os psiquiatras somos esbirros al servicio dos intereses de los gobiernos. Aquí Foucault, grandes críticas del self. A esquizofrenia tampouco é ser un xenio. Cando falas un paciente esquizofrénico, sempre hai alguén que di: claro, es que é moi inteligente. Como é tan inteligente que se volveu tolo. Vale, pois non. A esquizofrenia non modifica o cociente intelectual. É dicir, hai esquizofrénicos listos e esquizofrénicos tontos. Igual que hai enfermos de Parkinson listos e tontos. O que sí que é certo é que o curso de esquizofrenia, en xeral, deteriora as capacidades intelectuais. Pero ser máis listo non che dá máis probabilidades de volver esquizofrénico. E tampouco unha persoa excéntrica ou xenial ten necesariamente un trastorno mental. Por exemplo, aquí Nash, John Nash, o gañador do premio Nobel e o protagonista de Unha mente maravillosa, que sí ten unha esquizofrenia e non é nada excéntrico, é un señor, pois, super normal, recollendo o seu Nobel, e aquí Dalí, que non ten ninguna enfermedade mental e sí é un excéntrico. Diagnosticada, cando menos. Vale, outro diagnóstico sobre o que é así moita polémica é o trastorno por déficit de atención e hiperactividade. Bueno, eu, antes que nada, vou decir que non vexo nenos e procuro telos o máis longe posible. Pero, entón, o meu coñecemento é limitado. Vou falar agora así un pouco no de oídas, pero si de leídas, vale? Vale, un dos primeiros mitos sobre o trastorno por déficit de atención é que é unha enfermedade moderna. Eso antes non lo había, ou agora todos os nenos teñen hiperactividade. Bueno, o trastorno por déficit de atención con hiperactividade foi descrito en 1902. Descrito, é dicir, existía. O que pasa que, bueno, a primeira persona que o describe foi unha data tan tardía, o sea, tan afastada no tempo, como 1902. Tamén teño que decir que este señor, que era Steve, chamoulle enfermidade cerebral de cambio mínimo. É dicir, considerou que era algo tan grave como para que ele entendía que era tan grave que tiña que provocar algún tipo de lesión no cerebro que non se vía coas técnicas anatomopatolóxicas da época. Pero ele pensaba que era unha lesión cerebral, orgánica, o sea, estructural, vamos a decir. Claro, aquí entramos en terreno pantanoso, porque xuntanse dúas cousas. Primeiro, estamos medicando críos. Entón, a xente en xeral é bastante reacia a medicar os nenos, eso para empezar. E para seguir, estamos medicando con anfetaminas. Claro, eu digo, é certo, a ninguén lle gusta medicar a un neno. É certo, as anfetaminas teñen os efectos secundarios, como todo fármaco, por suposto. Agora ben, e tamén digo, o TDAH é un trastorno que está de moda, no sentido de que, ahora de repente, hai como unha especie de explosión de TDAH. Calquera neno que un día se mova así un pouco na silla parece que xa é TDAH, non? Sempre se di que o TDAH está sobrediagnosticado e infradiagnosticado. É dicir, hai nenos que son inatentos, que se nos pasan, aos que non vemos, que é o que está en clase pasmando, pero que non se move. E tamén hai nenos que son moi movidos, pero que non teñen TDAH, simplemente son nenos movidos. Igual a ese lle cascamos a anfetamina, ainda que non lle toque. Entón, sí que existe isto. E sí que é verdade que houve un momento, que eu creo que se está un pouco pasando, pero bueno, ainda vivimos nel, que realmente, prácticamente, calquera neno que entraba pola porta da consulta, a nai decíalle, míreme a mi hijo porque es TDAH, ou telle a mi hijo tal porque es TDAH, ¿no? E era como un diagnóstico así que estaba moi na prensa, nos medios de comunicación.
Que pasa? Estas cousas habitualmente volvemos seu, é dicir, acabamos un equilibrio entre que simplemente os nenos que tiñan TDAH pois iban mal en clase e non rendían e non sacaban o graduado e punto pelota por unha banda, ou darse anfetaminas a todos os nenos por a outra. Pois temos que chegar a un término medio, non? E sí que a verdade é que os pais son, algúns pais, sobre todo, son moi reacios a medicación. Pero non sei se vos lembrades que houve outras modas farmacolóxicas e diagnósticas. Cando eu era nena, en cada clase había 3 nenos exentos de gimnasia porque tiñan asma. Por qué? Porque un día a alguén lle deron broncoespasmo e o neno estaba, durante toda a súa infancia, exento de gimnasia, pasmando, e aparte, tomando Ventolin, tomando corticoides, que teñen os efectos secundarios a nivel cognitivo que non os quero nem contar. E iso volveu o seu, revertiu. Os pediatras deronse conta de que sí, efectivamente, había nenos asmáticos, pero había nenos que simplemente, nun momento determinado da infancia, facían broncoespasmo e non tiñan que estar pegados un Ventolin as 24 horas ao día. Entón, sí que é verdade que hai que ser cauto, pero tamén creo que hai que reflexionar sobre por que anfetaminas non, pero corticoides sí. Quero decir, os efectos secundarios son de todos os fármacos, non son dos fármacos psiquiátricos. E despois, outro trastorno sobre o que sempre nos preguntan e que sempre hai polémica é o autismo. O autismo, ou os trastornos do espectro autista, é, pois, isto que vedes, un paraguas, non? Unha entidade, un espectro, un grupo de trastornos nos que hai dende o trastorno desintegrativo infantil, o síndrome de Rett, o síndrome de Asperger, o autismo clásico. Hai un montón de cousas. Probablemente tiñan unha xenética común, probablemente tiñan unha base común, pero son cousas moi diferentes entre sí. O autismo é un trastorno do neurodesenvolvemento. O que sabemos é que seguramente teña que ver con como se desenvolven as neuronas cando os nenos son moi pequenos ou incluso antes do parto. Ten que ver coa migración das neuronas, con como se desenvolven as sinapses, con todo este tipo de procesos. E, como vos decía, hai un grande rango de síntomas. É dicir, hai dende nenos que non desenvolven linguaxe e que teñen un retraso mental moi severo, a outros nenos que desenvolven linguaxe completamente e que teñen unhas certas eivas sociais ou déficits sociais que non lles impiden tampouco facer unha vida normal. E un trastorno con unha importante base xenética, de novo. Que, por certo, o profesor Carracedo, ilustre hóspede tamén destas charlas, está traballando nisto con resultados moi interesantes. Pero, bueno, o autismo fíxose saltou a palestra e fíxose famoso un pouco por isto, polo fraude Wakefield, porque houve un pediatra que publicou un artigo nunha revista de moito impacto dicindo que a vacina triple vírica concretamente provocaba autismo. Non é que este artigo fora refutado, esas cousas poden pasar. É dicir, eu podo facer unha investigación, facela con todas as da lei, con toda a miña boa vontade, obter os meus datos e despois que veña outro detrás, que faga outro estudo e que arroxe, que revele datos contradictorios. Pois nada, me callo e me la envaino. Eso pasa en ciencia. Pero o deste señor non era iso, o deste señor era un fraude. Este señor falseou os seus datos. Este señor tiña toda unha industria detrás da que se lucraba económicamente producindo vacinas, entre comillas, homeopáticas, e este señor conseguiu que en estados como California estean rebrotando enfermedades infectocontagiosas que estaban prácticamente extinguidas, como por exemplo a polio, que provoca parálisis e non é ninguna broma. O problema non é ese só. O problema é que isto foi nos anos 80. A este señor retirouse da licencia médica, pasaron 30 e pico de anos e hoxe mesmo, se ti escribes en internet autismo, vacunas, xa isto. Autismo, vacunas e homeopatía. Por el doctor Mario Draimán, autismo regresivo, unha epidemia de autismo. Di Mario Draimán, doctor, non saben que. Pandemia, non hai ninguna, detengan la vacuna. Está todo rimado e despois os hashtags son autismo, conspiración, denuncia, novo orden mundial, vacuna, vacunación, víctimas de vacunas. Aparecen documentos demostrando a inocencia del Dr. Wakefield. O Dr. Wakefield a día de hoxe sigue inhabilitado para exercer a medicina. Bueno, e outra entidade que tamén se fixo así un pouco famosilla últimamente, que tamén está dentro dos trastornos do espectro autista, é
é o síndrome de Asperger. Miña nai é mestra, e miña nai di que últimamente leva, non sei, 30 e pico de anos traballando, di que últimamente en todas as aulas hai un Asperger. Que vamos a ver, o sea, non pode ser. Quero decir, esas cifras non coinciden. E de feito, nos artigos que revisei, daban un rango de prevalencia de autismo que iba de 0,4 ou 4,6%. O sea, é un auténtico disparate. Que pasa co Asperger? O Asperger é un tipo de autismo no que a linguaxe está perfectamente desenvolvida, pero o que falla é a cognición social. O que chamamos os neurocientíficos en xeral, os psiquiatras, os psicólogos, a teoría da mente. A teoría da mente ten este nome así tan grande que parece que vai explicar a mente, pero non. O único que quere decir é que na nosa interacción social nos interactuamos co outro, co que temos enfrente, supoñendo que a outra persona ten unha mente, que non é un obxecto inanimado. E isto parece unha tontería, pero realmente, se nós non supuxéramos que a outra persona ten os seus propios desexos, a súa propia información, as súas propias motivacións, a relación social sería imposible. Os Asperger fallan nisto, en maior ou menor medida. Hai algúns que non teñen absoluta teoría da mente, relacionanse coas persoas como se fosen obxectos, e hai outros que sí que a teñen, pero digamos que non acaba de funcionar ben, non acaba de ir, eso, non? Por exemplo, pois o típico é que non collan a ironía, que non collan os chistes, que non acaben de pillar os dobles sentidos, que son moi literais, este tipo de cousas. De todas maneiras, o do Asperger eu creo que será un pouco como do TDAH que falábamos antes, o sea, entre que non exista e que sean nenos raritos e que calquera neno ao que lles interesan os dinosaurios se son Asperger, vai acabar por haber un término medio. Eu sempre digo, o sea, eu que era rara de cojones, o sea, cando era pequena, seguro que me diagnosticaría un Asperger. E obviamente non o teño. E despois, a raíz desto, pues, houve moitos personaxes televisivos con diagnóstico claro de Asperger como Sheldon Cooper. Bueno, e hasta aquí o que vos traía preparado. Recordade que si falas con Deus, és unha persoa religiosa, pero que se Deus te fala, eres un psicótico. Moitas gracias a todos por vir. Bueno, moitas gracias.